e que acollemos a conselleira con muchísimo deseo de enseñarle o motor económico de Valdeorras, que é a lousa. Por lo tanto, benvida, conselleira, director, benvido o director, bueno, estamos na casa, esperemos que esta visita sea o preludio de moitísimas visitas máis, porque sabedes que é un sector moi vivo, moi dinámico e que necesita toda a axuda da Xunta, sempre a tivemos da mal. A Xunta, a Consellería de Industria, o Concello de Carballeda e o Clúster da Lousa son un trío que é unitario. Por lo tanto, benvida conselleira e que sea preludio de moitas máis visitas. Bueno, por a nosa parte agradecer ao Clúster da Pizarra, a alcaldesa de Carballeda e tamén a conselleira de Industria, de Economía e Industria neste caso, por convidar a Xencia Turismo de Galicia, porque a verdad que este patrimonio industrial que ten a comarca de Valdeorras, de Galicia, pois ten un gran potencial para desenvolver un tipo de turismo que é o turismo industrial. Nós estamos en conversas co Clúster da Pizarra, hai certos proxectos que están xa aí no aire e probablemente poidamos desenvolver ao longo de un curto plazo pois algunhas alternativas para potenciar o turismo industrial alrededor de que supón todo o proceso de elaboración da pizarra, tendo en conta tamén a tradición mineira que ten nesta comarca, pois que se remonta a tempos moi antigos. Aí están as minas de Valborrás, que son as minas de Wolfram, explotadas históricamente, e hai paraxes e labores alrededor da pizarra que sí que estamos seguros que teñen un gran potencial para un desenvolvemento do turismo industrial. Bueno, pois bo día, moitas grazas, agradecer en primeiro lugar á alcaldesa que nos reciba hoxe en Carballeda de Valdeorras e agradecer, por suposto, ao Clúster e a todas as autoridades que nos acompañan. Importantísimo para a Xunta de Galicia, todo o sector mineiro, o sector da pedra ornamental. Un dato que creo que amosa o potencial que ten a pedra en Galicia, que a metade das explotacións de pedra ornamental e a metade dos empregos vinculados a estas explotacións de toda España están en Galicia. Co cal temos que continuar utilizando no momento onde, ademais, desde o punto de vista industrial, non solamente ten importancia a industria da minería, a industria da pedra como tal, senón tamén o autoabastecemento de materiais e de minerais